Buenos días a todos. Bueno, nós temos unha explotación pequeniña ali en Manzaneda. Moitos xa me conocedes que teño aquí un puesto na Plaza do Barco. Nós, aparte deso, de ter a explotación, pois aparte facemos os embutidos. De momento estamos facendo poucas tiradas ao ano, porque ainda é un produto que está empezando, e máis nesta zona que hai tantísimo chourizo, pois ainda costa introducilo no mercado, pero bueno, é eso, o tema de embutidos facemos chourizo, androlla, salchichón. De fresco casi non vendemos nada porque é o que falamos, costa ainda metelo no mercado. E nada, como dicía Raquel, no aspecto de ganadería é unha cousa moi boa, porque eso, temos as fincas limpas, temos o problema que pasará aquí tamén, que hai moito minifundio e costa juntar terreno para poder facer explotacións máis grandes. E nada, e no tema do embutido, eso, pois tamén estamos empezando, facendo eso, poucas tiradas ao ano, pero bueno, a diferencia notase. Non podo dicir tampouco que se nota moito porque vendo dos outros, entonces... Pero bueno, a diferencia notase. E entonces, pouco a pouco, a ver si vamos empezando a darlle mercado ao porco celta.